En Patas arriba, Eduardo Galeano escribiu: «La publicidad manda consumir y la economía lo prohíbe. Las órdenes de consumo, obligatorias para todos pero imposibles para la mayoría, se traducen en invitaciones al delito. Las páginas policiales de los diarios enseñan más sobre las contradicciones de nuestro tiempo que las páginas de información política y económica. Este mundo, que ofrece el banquete a todos y cierra la puerta en las narices de tantos, es al mismo tiempo igualador y desigual. Igualador en las ideas y en las costumbres que impone, y desigual en las oportunidades que brinda». Galeano fala de capitalismo. O ensino público español tamén sigue, como a todo hoxe, unha lógica capitalista. O ensino de todas as persoas, pagado por todas as persoas, dirixido, gobernado por autoridades públicas, sigue lógicas capitalistas. Vou traducir isto ao ensino español. A publicidade das consellerías e todo máis que nos venden manda estudar. A vida prohíbeo. O ritmo, volume dos currículos, a velocidade, as competencias, a evaluación continua que require que estean as crianzas todo o tempo demostrando, prohíbe realmente aprender. As ordes do ensino, das consellerías e tamén do Estado español sobre estudar e aprender son obligatorias para todas as persoas e son imposibles para a grande maioría. Tradúcense en invitacións a ser disruptivos. Tradúcense en problemas cognitivos, problemas de saúde mental, suicidio en menores, depresión, ansiedade, menores medicados para poder estar dentro das aulas. As páxinas policiales que di Galeano, ali onde arquivades os partes, todos os protocolos de problemas de atención, de problemas de socialización, de todos eses problemas cognitivos, alumnado NEAE, enséñannos máis sobre as contradiccións do ensino que a todo o que as consellerías nos están vendendo e o profesorado nos está contando cando pide un ensino de calidade. Este mundo, di el, este ensino que ofrece o banquete para todas as crianzas e que lle cerra a porta nos fuciños a tantísimas. É igualador e desigual. Igualador na idea, nos costumes sociais respecto da infancia. E é desigual nas oportunidades que brinda. E agora veñen profesores de universidade a falarnos de familias ricas, familias pobres e de clases sociais, clases populares que non teñen presenza para os seus fillos e quedan tan tranquilos, asquerosos de clasismo académico. O ensino de calidade é o ensino onde as clases populares poden aprender, poden estudar, sí? E se teñen a capacidade en por sí, poden igualarse.
un ensino que se menciona desde élites académicas. Se fala del desde ricos, pobres e clases populares, pero non ofrece unha solución para as clases populares. É un ensino con lógica capitalista, clasista e asqueroso, e daquela diríanos Galeano. La mayoría de los navegantes está condenada al naufragio, pero la deuda externa paga, por cuenta de todos, los pasajes de los que pueden viajar. Cando o ensino público, porque se paga entre todas as persoas, só permite a pasaxe a aqueles ricos. E, ademais, non lo poñedes na prensa nacional con toda a colloada, os vosos doutores collóns, profes de universidade, sí? Pois estades aquí, xa nin vos escondedes en que sigue a lógica capitalista e só podemos sorprendernos. Eu estiven aí. Eu sei que ningún ensino de calidade transforma a metade do alumnado en alumnado NEAE para que dentro duns anos o estean clasificando e excluindo no nome da inclusión. Sí, transformouse en exclusión e logo xa os clasificaremos. Levo falando disto demasiados anos, vexo cos meus ollos e chega o día en que non lo chantan na nosa puta cara en prensa. Os profesores de universidade, Xan Pericán, seu irmán, sí, a malo que vai da cabalo. E, lóxicamente, non podemos ter un ensino de calidade e podemos ver a merda que debemos ter cando nas universidades, dando aulas e investigando, estades tales burras aceiteiras. E non me despeino nada ao dicilo. É vergonzoso. É vergonzoso. Ignorancia organizada. É un pobo que cala. Cala. Os de dentro do sistema, cómplices. E os de fora, pois se calan tamén. Comigo non contedes. Eu vexo cos meus ollos, O problema non é a infancia. A infancia non ten que adaptarse ao sistema. Hai que adaptar o sistema á infancia. Non se trata de que lle pasa á infancia. A pregunta é que precisa a infancia. E os profesores de universidade non son ricos. Moitos son os fillos daqueles que saíron á rúa. Decir, os fillos dos obreiros. Queremos estudar. E repito que o dixen no outro vídeo. Perdestes a conciencia de clase e convertiusevos en clasismo académico da merda. Por min, podedes ir tomar polo saco.